Cando me deixaban só na casa, xogaba con el. Corríamos xuntos pola horta como se estivésemos persiguindo coelhos. Despois, sentábamonos ao pé da cerdeira grande, e a min esparábanme o suor polas fazulas. E Pachín folguexaba de presa, coa lingua fora. Alguns rapaces sentían envexa. Amoláballes que eu tivese un cadeliño así. Pachín decatouse e resolveu non aturarlle brincadeiras a ninguén. Cando un salgarete lle guindaba pedras ou encirraba, íase de enriba como un lostre, rosmando, cos dentes regañados. Non tolees, Pachín, dicía eu. Ti non mordes, pero abúralos. Mentres lle grimos, é un día amante de rea. Pachín poñía as patas dianteiras no peito, mirábame cos seus ollos grandes e abaneaba o rabo. Era como se baduase. Ti déixame que ben sei o que fago. Miña tía Carme vai á fonte coa sella todas as mañás, e a máis da auga trae da cota algunha nova. Un día contou que topara chorando a muller do ferrador, porque a noite pasada entrara o raposo no galiñeiro e arramplara con 9 galiñas. Primeiro remexou nas lousas do cumio, e vendo que a ripa era tupida, deu unha estrucia de abrir un tobo por debaixo da porta. Aquela mañá eu fora cogando a zaca vella, e mentres procuraba niños achei unha toseira o depósito do raposo. As 9 galiñas estaban ali mortas. Darredor había sangue e plumas. Desei o gando e fun a Valmontes, o lugar do ferrador, para contarlle a topadela. Pachín corría a miña vella. Un veciño que é cazador dixo que cumpría facer as cousas con moita cautedade, pois se o raposo se decataba de que lle déramos co almacén, non habería maneira de vincarse dele. Foron ver o boticario, que pediu que lle levasen polo menos 2 galiñas. Así se fixe. Cortoulles o pescozo e metoulles dentro un solimán. Pousáronas outra vez na toxeira con mentes de envenenar o raposo. Pero non aconteceu así. Quen apareceu morto dalí a 2 días na zanca vella foi Pachín, o meu amigo Pachín. Cando vin sin alento, estaticado entre unhas queiroas, non quería dar creto aos meus ollos. Como soño tantas cousas, pareceu por un instante que estaba a soñar, que non era certo. Pero non soñaba, Pachín morreu, caíra na trampa que fora arranxada para o raposo. Trouxeno do monte, cunha legoña abrir na horta un burato fondo, alongado, e deille terra ao seu corpo. Coido que chorei, non me avergoño de dicir que chorei. Fun acochando o xeitiniño coa terra fresca, como se o cubrise cunha manta. A xeito de lousa plantei unha cerdeira derriba do meu amigo. Cando abrallou, coidei ver en cada gromo un ollo ou un dente de Pachín, e pareceume que dende as raíces chegaban uns ladriniños agarimosos.